Ola, hoxe vou falarvos dunha cousa que non vos contan os vosos profesores e profesoras de galego, o reintegracionismo. Normalmente nas escolas e nos institutos dícennos que o galego e o portugués son linguas parecidas, mais poucas veces dinnos que son a mesma lingua. E non son só eu o que o pensa, há unha longa lista de escritores e intelectuais que se deron de conta disto. Por exemplo, Manuel Murguía, que foi o primeiro presidente da Real Academia Galega. Todo isto demóstrase indo a Portugal ou Brasil ou cualquier outro país no que se fale portugués, no que non tes problemas para te comunicar. A maioría da xente descoñece a cuantidade de música, libros e de todo que perde ao descoñecer a ortografía e o vocabulario máis básico do portugués. A que os vosos mestres de galego nunca vos poñen nada en portugués, nin vos falan das diferenzas entre o galego escrito con ortografía internacional e ortografía castellana. A ortografía portuguesa ten moito máis que ver coa etimoloxía do latín en como se escrevía na Idade Media que a inventada actual. Por exemplo, a palabra xeral debería escreverse con xe, como pasa no francés, portugués, español, e non como pasa no galego, que se escribe con xis, é unha cousa que non ten moito sentido. Nas escolas estánnos facendo crer que o galego é unha lingua dunha rexión aillada, con poucos falantes, e non como é unha das linguas máis grandes do mundo, con máis de 200 millóns de falantes, ultrapasando linguas como o italiano e o ruso. O galego entendido deste xeito é extremadamente útil e como volo contan os mestres de galego non o é tanto, e están rebaixándolle o nivel e deixando para cousas importantes o castellano. O que pretende o reintegracionismo é achegar o xeito de escrever dos galegos ao da variante portuguesa e non como leva facendo a RAG, que é separar o galego e o portugués artificialmente. Anímovos a que digades aos vosos mestres de galego que o galego, como explican eles, non contribúe nin ao seu prestixio nin á súa normalización. Anímovos a que digades aos vosos mestres de galego que vos expliquen un pouco de portugués básico. E alén diso, moitos rapaces despois de moitos anos de clases de galego saen dos institutos sen saber construir unha frase ben en galego, e iso é gravísimo. Pola miña parte, levo estudando portugués dende hai moitísimos anos e todas son vantaxas, xa que é moi fácil e non tes problemas de comunicación con portugueses e brasileiros. En resumo, recoméndovos que abrades os ollos ante esta realidade e nada máis, moitas grazas e ata logo.